Naquel outono de 1976, todas as tendencias políticas procuraban reunir forzas para a batalla. Legalmente, o entramado institucional do franquismo seguía en pé. Na dereita, Fraga, partidario sempre dunha reforma moderada, intentaba agrupar a maior cantidade posible de franquismo reciclable, fundando en outubro a Alianza Popular como federación de partidos. Era, como se recordará, unha coalición electoral formada por 7 partidos, os chamaban entonces os 7 magníficos. E estaban máis organizados, funcionaban mellor algúns dos partidos que a propia coalición no seu conxunto. Claro que eses partidos non funcionaban igual en todas partes, de tal maneira que, por exemplo, en Galicia funcionaba ben ADE, que presidía Antonio Ramilo, e funcionaba bastante ben Reforma Democrática, que presidía Castor Alonso, e, en cambio, había moitos dos outros partidos da coalición que non funcionaban en absoluto. En outras zonas era ao revés. En términos generales, a Alianza Popular naquele momento era un partido moi desestructurado e moi desorganizado. Tratábase de traer a coñecida liberdade, pero con orde. Quiero decir que los que estamos aquí creemos en la democracia, pero creemos en la democracia con liderazgo. Creemos en la democracia con ley, no en la democracia libertaria. Creemos en la democracia, creemos en la democracia con orden. Y creemos en la democracia, en definitiva, con autoridad. A mí me pareceu que un grande exemplo de todo o século XIX foi os bandazos de extremo a extremo. Aí se pasaba dun régimen como o de Narváez a unha situación como a da República Federal, para entendernos, e por ese camiño non se tiña avanzado moito. Entón, pareceu lógico que, obviamente, non nos tocaba a nós organizar a esquerda, sí, intentar accionarnos con ela, e estuvo a miña presentación do señor Carrillo no Clube Siglo XXI, pero evidentemente de organizar o que en España nunca foi fácil. Recordemos que o nome de moderado en España foi unido á figura do xeneral Narváez e así sucesivamente. Había que organizar algo que finalmente resultou e que aí está, e que hoxe é a forza principal do país. Poderíamos decir un centro-dereita moderado, aberto, reformista, capaz de ser homologado e entenderse con outros partidos semellantes que xa existían noutros países, sobre todo nos anglosaxóns. Bueno, pois ese foi o intento. E, efectivamente, o intento funcionou. Pero non era esta precisamente a saída pola que abogaban os antifranquistas de sempre. As esquerdas estatais, ao tempo que mantiñan alta a tensión nas rúas, nas fábricas e nas universidades, continuaban agrupándose para incrementar a súa capacidade de presión a prol dunha ruptura democrática, isto é, da abolición sen máis das institucións franquistas e da apertura dun proceso constituinte sen condicionamentos previos. Con tal fin, a Táboa Democrática Galega integrouse en outubro na Plataforma de Organizacións Democráticas de España. Con todo, estas esquerdas xa daban algúns indicios de que podían transixir dabondo, sempre que se lles concedese o lugar adecuado no novo sistema. A ruptura democrática consistía en romper, en rematar coa ditadura de Franco, establecer un goberno provisional das forzas democráticas que puxera as bases dun sistema democrático avanzado, dunha democracia avanzada no noso país. Certamente hai unha polémica sobre si, porque ao final produxese unha reforma democrática, non unha ruptura. Eu creo que os motivos deso foi que nós non pudemos, no argot de entonces e de ahora, acumular as forzas suficientes para derrotar a ditadura pola vía da ruptura e do restablecemento dun goberno provisional, representativo do conxunto da democracia, das forzas democráticas, e tamén por motivos internacionais. Eu creo que as grandes poderes internacionais, particularmente europeos e norteamericanos, non querían unha salida italiana coa hexemonía, por exemplo, no terreno sindical de Comisións Obreiras e no terreno político do Partido Comunista, é dicir, unha salida, un esquema italiano coa hexemonía na esquerda do Partido Comunista. E, por lo tanto, tamén o Partido Socialista, que era moi débil entonces, a UGT, etc., colaboraron a reforma e non sumaron as forzas a unha alternativa política de ruptura democrática. Pola súa parte, a esquerda nacionalista seguía a facer a guerra pola súa conta. Sobre o fondo continuo das manifestacións a prol da democracia, da amnistía, da autodeterminación de Galicia e da defensa do medio ambiente, mantiña ergueita a bandeira das bases constitucionais que implicaban unha ruptura aínda máis drástica. Pero a unidade de acción do nacionalismo durou pouco.
coincidindo cunha crise interna da UPG, en novembro o Consello de Forzas Políticas de Galicia entrou nunha crise terminal. Foi unha realidade moi importante, unha alianza política de moito significado na época. A súa desaparición eu creo que foi motivado no inmediato por un elevado sectarismo por parte de algunhas das forzas componentes dese Consello de Forzas Políticas Galegas. Faltou xenerosidade política, faltou sobre todo visión a medio prazo da importancia do mantenimento dunha alianza desa natureza. Houbo demasiada presión das circunstancias do momento e houbo demasiada presión dos intereses partidistas de tal ou cal forza política. Ben é certo que, visto hoxe con perspectiva histórica, outro dos problemas que tiña o Consello era que tal vez non existía unha forza social na sociedade galega, en Galiza, capaz naquel momento de apoiar esa saída de ruptura co franquismo que preconizaba o Consello de Forzas Políticas Galegas. A desaparición do Consello de Forzas Políticas Galegas privou o nacionalismo dun medio para influir con certa forza na dirección dos cambios que se aveciñaban. Uns cambios que non atinxían só as institucións políticas. Ceibe das mordazas da dictadura, a sociedade xeraba os movementos de emancipación propios do noso tempo. Para empezar, o das mulleres a prol da igualdade en todos os ámbitos. O feminismo, digamos, a militancia feminista xorde no ano 75, que ademais foi o ano internacional da muller, non? Foi en Vigo onde se fixeron as primeiras xuntanzas, recordo nun despacho dunha abogada, amiga, había que loitar por cousas que agora nos parecen, bueno, pois do século pasado. Recordo a manifestación pola adúltera de Vilaxán, en contra do adulterio, a favor do divorcio, de cousas, xa digo, que pola patria potestade das mulleres, cousas que están moi superadas. Eu considero que, así como noutros aspectos políticos, vemos que aqueles presupostos desapareceron e que agora estamos nun ambiente, nunhas categorías moi diferentes, estamos no capitalismo global. En cambio, no aspecto do feminismo, o feminismo foi avanzando e o feminismo é un logro terrible, é dicir, foi o gran movimento do século XX e continúa no século XXI. Aqueles presupostos iniciais nos que parecía que asustaban a todo o mundo, agora son, pois, cousas moi evidentes, non? Para unha grande parte da poboación. Pola súa parte, os sindicatos aínda ilegais aplicaban todo o aprendido na clandestinidade para espallaren con rapidez as súas organizacións. Eu recordo que as reunións que facíamos a nivel de Galicia, pois era salir daqui un sábado pola mañán ou un domingo pola mañán ás 8, montado nunha moto en inverno, tapándonos como nos podíamos, envolvendo as pernas en periódicos por culpa do frío que pasábamos nunha Vespa. E chegábamos a Órdenes, que era onde nos xuntábamos con os de Vigo e máis con os da Coruña e máis con se viña algún de Ourense ou algo así, e ali nun monte, con uns paraguas metidos nos medio dos tosos, ali facíamos toda a elaboración da estrategia sindical que teníamos que seguir en Vigo, en Ferrol, que si teníamos que ir a Coruña, si teníamos que ir a Lugo. Elija bien. O monopolio do sindicalismo antifranquista do que disfrutaran as comisións obreiras durante os 3 últimos lustros do franquismo acababa agora. Socialistas e nacionalistas impulsaban con éxito as súas propias opcións sindicais. Os núcleos que había de UGT aquí en Galicia pois eran relativamente pequenos. En realidad, o proceso de extensión e de implantación produces a partir do Congreso, do 30 Congreso que ten lugar en Madrid, da UGT, é o primeiro congreso dun sindicato de clase, pois todavía na ilegalidade, pero no inicio da transición. Este congreso ten lugar en abril do ano 76 e ainda está moi recente a morte de Franco. A partir de aí
pois organícese xa de un xeito generalizado en todas as provincias españolas a UGT, e ademais con un éxito de afiliación moi forte. É dicir, eu recordo aqueles anos en donde, bueno, pois había auténticas colas para afiliar aos traballadores aos sindicatos, en este caso a UGT, pero recordo que ocurría igual co resto. A xente pois facía colas nas escaleiras, na calle, é dicir, estaban en fila para afiliarse. Eu penso que a razón fundamental da aparición de sindicalismo de ámbito exclusivamente galego débese, por unha parte, a decisión política da Unión do Pobo Galego de crear sindicatos propios, desde a perspectiva de construir a nación galega e, polo tanto, a autoorganización da clase obreira era un elemento clave, e, por outro lado, porque había un descontento generalizado, por unha parte, co vertical, co sindicato do réxime, e, por outra parte, coas comisións obreiras que en aquel momento estaban, de alguna maneira, poñendo en primeiro termo a transición e o pacto social frente ás reivindicacións tanto de clase como as reivindicacións nacionais. Entón, estes tres elementos poderían explicar o nacimento do sindicalismo nacionalista, o seu medre constante a partir desos anos, de mediados dos anos 70, en competencia directa con comisións obreiras e posteriormente con respecto a UGT. As tres tendencias sindicais eran políticamente moi combativas, dada a súa estreita dependencia dos partidos afíns. A relación que tiña Comisións Obreiras cos partidos políticos, bueno, eu creo que cos partidos de izquierda era unha boa relación, indudablemente. Nosotros formábamos parte, así, ademais, o establecíamos nos nosos documentos, formábamos parte dun proxecto político de izquierdas hacia a liberdade e a democracia, non? Evidentemente, nos anos, naqueles anos primeiros, pois, a relación entre a UGT e o PSOE, como corresponde incluso ao modelo histórico, o modelo anterior á guerra, que se transmite casi íntegro, eso sí, con un discurso distinto que tiña o PSOE daquela, pero un modelo de relación entre as dúas organizacións prácticamente idéntico, pois é moi estreito, non? É dicir, que hai unha relación moi grande, incluso se comparten locales e se comparten sedes. A UGT participa activamente, directamente, nas campañas electorais, nas campañas propagandísticas, e hai unha relación, unha interrelación estratégica moi profunda. Pero o cambio que pilotaba Suárez non se enfrontaba só á oposición das esquerdas. Vamos sencillamente, señores procuradores, a quitarle dramatismo a nuestra política. Vamos a elevar a la categoría política de normal lo que a nivel de calle es simplemente normal. Vamos a sentar las bases de un entendimiento duradero bajo el imperio de la ley. Y permitidme, para terminar, que recuerde los versos de un autor español. Está el hoy abierto al mañana, mañana al infinito. Hombres de España, ni el pasado muerto, ni está el mañana ni el ayer escrito. He dicho. De magnificar por reconocido recurso de atribuírsela mutuamente. O 8 de outubro, o Consello Nacional do Movemento, reducto das franquistas recalcitrantes, rexeitaba o proxecto da Lei de Reforma Política. Malia esta oposición, o goberno decidiu someter o texto á consideración das Cortes, onde topou cos mesmos detractores. No solo admitimos, sino que deseamos y queremos la reforma. Pero no precisamente esta reforma. Porque esta reforma, tal y como la quiere el gobierno, y tal y como la defiende la ponencia, no es de verdad una reforma, es una ruptura, aunque la ruptura quiera perfilarse sin violencia y desde la legalidad. Y en este caso, lo importante es el fin que se pretende, la sustitución del Estado nacional por el Estado liberal, la liquidación de la obra de Franco. Pero a dura oposición dos ultras non impediu que a maioría dos procuradores, afeitos a obedeceren sempre os dictados do Poder Executivo, aprobaran o 18 de novembre a Lei para a Reforma Política, que debía ser ratificada polos cidadáns mediante referéndum. Se va a proceder a la votación. Don Antonio Barroso Sánchez Guerra, no. Don Ignacio Basanta del Moral, sí. Don Fernando Baucarqui, sí. Don Serafín Becerra Lago, sí. No. Sí. Sí.
No. Sí. Sí. El señor secretario proclamará el resultado dará cuenta del resultado de las votaciones. Votos afirmativos, 425. Votos negativos, 59. Abstenciones, 13. El proyecto de ley ha sido aprobado. Se levanta la sesión. A lei establecía os fundamentos da democracia representativa e deixaba aberta a porta a un proceso constituinte, aínda que non o prescribía expresamente. Deste xeito, a dictadura suicidábase mediante a súa propia legalidade. Dous días despois, primeiro aniversario da morte de Franco, os ultras pedían abertamente nas rúas que o exército tomase o poder. Pero os militares non atenderon o chamamento. E o goberno, aproveitando a disciplinada xerarquía do Estado franquista, forzou a máquina administrativa e mediática ao servicio do refrendo popular da lei. A propaganda polo sí inundou paredes, vallas, radios e televisións. Habla pueblo sí, no dejes que nadie decida por ti. Habla pueblo, habla, habla. Es el momento de Galicia, es el momento de votar. Si votas hoy, mañana podrás decidir qué deseas para tu tierra. Mesmo houbo por primeira vez propaganda institucional nas linguas outrora chamadas vernáculas. Como participarás ti no porvir da nosa rexión? Se respostas ao referéndum, votas a democracia. Galiza agarda a túa resposta. Vota hoxe, poderás decidir mañán. Nestas, achegouse a Galicia Calvo Sotelo, daquela ministro de Obras Públicas, para prometer unha rápida modernización da rede viaria que boa falta facía. Señor ministro, por favor, amañeme a carretera, que máis parece un camiño que non se pode andar a xiquera. Señor ministro, Con la terminación de estas obras quedará terminado no solo el acceso a Galicia, como inicialmente se llamaba el proyecto que ha dado lugar a todas estas carreteras, sino algo más, una verdadera red arterial que asegure las comunicaciones gallegas, la infraestructura viaria que la región gallega necesita. Repito que no se trata solo de llegar cómodamente desde el centro a Castilla, sino de moverse cómodamente dentro de Galicia, entre unas provincias y otras, entre unas comarcas y otras. Lo que primero fue un acceso, se han convertido luego en tres accesos, el sur ya terminado, el centro y el norte, y finalmente en una verdadera red arterial que ven ustedes aquí dibujada. Pero unha cousa eran as maravillas futuras e outras miserias presentes. Para estas había que recomendar moita precaución. Los gallegos somos un pueblo antiguo y baqueteado. Tenemos fama de ser cautos y precavidos, pero algunos de nuestros paisanos parecen haber olvidado estas sanas cualidades que nos caracterizan. Un refrán nuestro dice: a confianza mata home. Sin embargo, mucha gente no lo sigue. Van por la carretera imprudentemente confiados, ajenos a toda medida de precaución y sin saber que el automóvil forma ya parte de nuestra vida cotidiana y que hay que atender y adaptarse a sus exigencias. Una actitud muy gallega, la de estar a verlas vir, debe ser asumida sistemáticamente en la carretera, sin olvidar nunca que un automóvil, como la liebre, salta donde menos se piensa, pero naturalmente es un animal
mucho más peligroso que una liebre. Mais o verdadeiramente urxente era aprobar a reforma. Unha cuidadosa selección de forzas vivas e de demócratas moderados desfilou ante as cámaras para apoiar as bondades dun proxecto político non dictatorial. Mi opinión es favorable totalmente al referéndum. Máximo en estos momentos de integración y de participación, creo que es una obligación de todo ciudadano español el participar en él. Creo que no hay duda que el gobierno se toma en serio lo que postula y si es así, respetando las opiniones, la mía es la concurrencia de ir a las urnas. Indudablemente, si esta reforma es una reforma que en sus principios básicos no se alteran, es decir, hay una buena convivencia, una concordia, un bienestar para todos los españoles, que sea bienvenida. Algúns saíanse algo do guión e plantexaban cousas que de momento non eran políticamente correctas. A ver, que a reforma política habría en Galicia unha nova etapa política longamente agardada e que pudiera representarse por este feito. Ninguna das forzas políticas que pensen ter futuro neste país deixarán para aquela de asumir a reivindicación galega. A segunda consideración, en troques, non resulta tan optimista e refírese a este mismo momento. Eu e me refiro incluso ás forzas de izquierda nacionalista, que non hai unha estrategia política propia. Paradóxicamente, esta estrategia é máis ben mimética. O noso povo, ten un sentido, ten unha actitud, quizáis traballada, afirmada pola súa historia, de un realismo político moi grande. Estas forzas, que indudablemente son xóvenes, non tuveron experiencia política por culpa deste trauma dos 40 anos, aparecense un pouco juveniles, son máis ben mocedades de partidos, mocedades, grupos de xóvenes, que homes políticos andados. E entonces a súa estrategia non é unha estrategia con un verdadeiro realismo. Nas vésperas do referéndum da lei, as cousas seguían igual. As esquerdas opoñíanse por considerala insuficiente e a extrema dereita por estimala excesiva. Por iso, eran tan importantes para o goberno as cifras da participación electoral. Despois de 40 anos de silencio político, serían o primeiro dato da forza social de cada quen. Aquel 15 de decembro, a xente falta de práctica andaba ás veces algo despistada. ¿Santiago? Es la de frente. Pero su primer apellido, ¿cuál es? Quintana. Tiene que ir allá, por favor. Al otro lado. Pero aí estaban, solícitos, algúns presidentes de mesa para axudala a cumprir cos seus deberes cívicos. Teniendo en cuenta en que todo ciudadano debe de cumplir obligatoriamente con el deber que le incumple como tal ciudadano, me creo en la ineludible obligación de estar aquí presente para informar al público en todo aquello que él pretenda, toda vez que, aunque si bien la mayoría de ellos han recibido las cédulas en donde deben votar, en qué distrito, hay muchos que no lo hacen. Su voto, en xeral, a xente acudía contenta e ilusionada. Pues para mí el referendo creo que es una reforma bastante importante, que ya hacía tiempo que debería haber sucedido, pero que en fin, creo que es una reforma bastante importante. Pues yo creo que un avance, una mejoría, un adelantamiento, la democracia que todos quieren, ¿no? Mesmo os alcaldes estaban encantados. Entiendo que si el proyecto de ley de reforma política se aprueba, entonces representará un cambio en las estructuras de elección de representantes del pueblo, es decir, en la implantación de una democracia inorgánica. E máis encantado ficou o goberno. Segundo as cifras oficiais, só se abstivo o 22,3% do censo e só votou en contra o 5,9% dos que se achegaron ás urnas. A opción de reformas en ruptura recibía unha alta dose de legitimidade. La dialéctica de las votaciones como principio democrático legitimador ha prevalecido claramente sobre el lenguaje de coacción y de violencia. El pueblo español ha votado
con sentido de futuro por una España en paz. Buenas noches, señores, y muchas gracias. E para colmo de bens, en Galicia caeu o gordo da lotería, concretamente en Lugo. Realmente, os deuses parecían amosarse propicios.